Ola, eu son o cocodrilo Dilo e veño vos a contar a miña historia coa hixiene bucodental. Xa é a hora da merenda. Que fame teño. Vou a ver que podo comer. Unhas chuches. Un perrito caliente. Voumo comer tamén. Bueno, é mellor que coma tamén unha pera, non? Ai, que rico. Pero ahora doime moitos dentes. Ai, como me doen os dentes. Ai, como me doen os dentes. É que me doen moitos dentes. Hola, Dilo, que tal estás? Hola, pois estou ben, pero é que me doen moitos dentes. E logo? Acabo de merendar, pero merendei o de sempre. Unhas chuches, un perrito caliente. E tamén merendei unha pera, pero é que me doen moitos dentes. E probastes a lavar os dentes? Lavar os dentes? Eu nunca lavo os dentes, e isto non me pasou nunca. Como? E nunca fuches ao dentista? O dentista? Que é o dentista? Mira, voute presentar a unha amiga miña que é dentista e vaite explicar por que che doen os dentes e por que deberías lavarte os dentes. Vale. Hola, bos días, como te chamas? Hola, eu son Dilo. Eu son Pepita, tua dentista. Contame, que che pasa? Pois acabo de merendar e doime moitos dentes. E por qué? Pois non sei, eu merendei o de sempre. Un perrito, chuchis e unha pera. Sempre merendo unha pera. Pero ti sabes que as chuches e o perrito son comidas non saudables para a saúde bucodental? Pero comín unha pera. A pera é saudable. Pero igualmente, lavaches os dentes? Lavar os dentes. Eu nunca lavo os dentes e isto non me pasou nunca. Pois informarche que, inda que comas o que comas, tens que lavar polo menos 2 veces ao día os dentes. Pois eu nunca os lavo, entonces por iso me doi a boca. Claro, porque hai que lavalos sempre. A ver, vou examinar a túa boquiña. Vexo moitas caries por aquí, Dilo. Como se nota que nunca lavas os dentes. Mira, vouche ensinar como se deberían lavar. Facemos así, en todos os dentes. Hai que lavalos sempre moi ben e con pasta. E alén, lingua tamén. Moitas grazas, xa non me doen os dentes. A partir de ahora vamos lavar todos os días. Moi ben, Dilo. E recorda que debes lavalos durante 2 minutos de duración. Vale, a partir de ahora fareino. Pois moi ben, como comportaste moi ben na consulta, vouche regalar unhas pegatinas para que recordes lavar sempre os dentes e acórdate que terás aquí unha amiga, a túa amiga Pepita dentista, que sempre te axudará no que precises. Moitas grazas, un saúdo. Un saúdo, chao! Chao. Bueno, amigos, pois así é como descubrín a importancia de lavarse os dentes todos os días. Nunca máis me volveron a doer os dentes e agora sempre os lavo. Ademais, fixen unha gran amiga, a miña amiga Pepita, a dentista. Recordade, lavade sempre os dentes, mínimo 2 veces ao día.